Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es martes 13 de mayo y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Las ayudas de emergencia ourensanas están agotadas al 90%. Por otra parte, juegos y deporte quedan prohibidos de noche en la nueva ordenanza antirruido. Y además, Ourense necesita 1.317 enfermeras para alcanzar el promedio europeo. Comenzamos. Las ayudas de emergencia de Ourense están atascadas y con el 90% de los fondos agotados. La partida de 300.000 euros para sufragar todo el año tenía a finales del mes pasado solo 30.000. Muchos ourensanos siguen esperando el ingreso de las ayudas de emergencia social que les han sido aprobadas hace ya más de 2 meses, tiempo en el que tendrían que haber recibido un pago de 800 euros que no ha sido todavía abonado. La falta de atención a familias sin recursos se consolida como habitual para el gobierno local. Tras las reiteradas modificaciones de crédito realizadas en septiembre de 2023 y en noviembre del 24 para incrementar el presupuesto de estas ayudas, el Concello vuelve a tropezar con la misma piedra, dejando múltiples expedientes en pausa. Familias sin recursos que ven en la subvención un salvavidas temporal no negociable. Según confirma el BNG, el pasado 26 de abril, la partida destinada a las ayudas de emergencia social solo contaba con 30.000 euros de los 300.000 que tiene para todo el ejercicio. Una cifra insuficiente que se traduce en una doble problemática: un presupuesto que se muestra escaso para atender las necesidades de las personas en riesgo de exclusión, además de la incapacidad para hacer entrega de estas subvenciones cuando se cuenta con fondos para ello. Desde el Partido Nacionalista alertan de un serio atasco que actúa con carácter reincidente cada año. El Partido Popular se suma a la preocupación por una realidad provocada por la inacción del Concello, exigiendo al Gobierno municipal que proceda al pago inmediato de las ayudas. La ausencia de unas partidas suficientemente dotadas y la presencia de un departamento incapaz de funcionar a buen ritmo en la entrega de subvenciones provocan lo que desde el Partido Socialista ven como un sinsentido. El Concello de Ourense prohíbe juegos y deporte en la calle desde las 10 de la noche. La futura ordenanza antirruido prohíbe derrapes y acelerones, altavoces o fiestas en pisos y jardines. La normativa antirruidos aprobada en Junta de Gobierno por el Concello de Ourense, pendiente de llevar a pleno, recoge la prohibición de juegos y deporte en espacios públicos, no solo pistas deportivas, sino cualquier zona de uso residencial, plazas, calzadas, entre las 10 de la noche y las 8 de la mañana, cuando puedan perturbar el descanso de los vecinos. Asimismo, dicha ordenanza establece la prohibición también entre esa misma franja horaria los gritos y cánticos, los golpes, arrastre de mobiliario o realización de reparaciones domésticas, celebración de fiestas en edificios, patios, terrazas o jardines, el ruido de los animales, el empleo de instrumentos musicales y altavoces, música en los vehículos que se propaga al exterior y el uso de petardos. La norma también prohíbe usar la bocina de los coches de manera innecesaria o excesiva, salvo en casos de peligro inminente. También se prohíben los derrapes y los acelerones bruscos de los coches. La ordenanza prevé declarar zonas de protección acústica especial en la que se suspenderá la concesión de licencias de actividades que agraven el ruido. Se establecerán restricciones horarias y en las que cuando transcurra un año desde el cese de la actividad de un local se prohibirá reiniciarla. Con motivo del Día Internacional de la Enfermería, el pasado lunes 12, se quiso fortalecer la importancia de esta profesión en la sociedad y reivindicar la falta de profesionales en este campo que afecta al sistema sanitario. El lema internacional conmemorativo de la enfermería de 2025, promovido por el Consejo Internacional de Enfermeras, fue "Cuidando de las enfermeras fortalecemos la economía", destacando el impacto en la sostenibilidad de los sistemas sanitarios y el bienestar social. Informes del Consejo General de Enfermería revelan que España tiene 6,3 enfermeras por 1.000 habitantes, frente a la media europea de 8,83. Galicia, con 5,13, y Ourense, con 4,52, están por debajo. Ourense ocupa el tercer peor puesto en España, España, solo por encima de Guadalajara y Pontevedra. Serían necesarias 1.317 enfermeras adicionales para alcanzar el estándar europeo. El COE Ourense refuerza su compromiso con ratios adecuados, mejores condiciones laborales y reconocimiento profesional. O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolleu hoxe a xornada Arquitectura, Construcción e Pizarra en Valdeorras, un diálogo cara ao futuro de Ourense. O encontro Arquitectura, Construcción e Pizarra en Valdeorras, un diálogo cara ao futuro de Ourense, reuniu expertos do sector mineiro e da construción para debater o papel da lousa no desenvolvemento sostible e económico da provincia. Decía que esta jornada para nosotros tiene mucho mérito y pensamos que debe contribuir a que la pizarra sea cada vez más un símbolo identitario de Valdeorras, de las zonas productoras de Orense y de Galicia. Con esta jornada también pretendemos lograr un mayor acercamiento entre las gentes de la capital y de la comarca de Valdeorras. Estamos hablando de materias primas críticas, de esa ley de materias primas críticas que acaba de aprobar Europa y que, bueno, pues estamos viendo continuamente en los medios de comunicación. Pero ese tren que no debemos perder y esa oportunidad para Ourense tampoco debe hacernos olvidar el peso específico que tiene la pizarra de Valdeorras. A xornada tamén serviu para abordar as oportunidades que ofrece o uso da lousa en arquitectura contemporánea, así como retos que afronta o sector en materia de innovación, sustentabilidade e valorización do produto galego. O delegado territorial da Xunta quixo destacar as características desta comarca e do seu produto estrela. Porque se hai un sector que exemplifica a unión entre territorio, economía, identidade e sostibilidade, ese é a pizarra de Valdeorras, un material que non só ten valor comercial, senón tamén social, cultural e ambiental. Eladio Santos resaltou que o sector da lousa é estratéxico para o Goberno de España, tal e como se desprende do Plan de Acción das Materias Primas Minerais 2025-2029. Neste sentido, agora mesmo está arriba da mesa un borrador do Plan de Acción de Materias Primas Minerais, que é un plan 25-29, que ten o Ministerio de Transición Ecolóxica arriba da mesa e en audiencia pública, en diálogo con, por suposto, con administracións autonómicas, con empresarios, con asociacións ecoloxistas, con representantes sindicais, e que se está debatindo e enriquecendo, de eso se trata, para levar adiante un plan que é aos primeiros 5 anos dunha estrategia global de tres planes quinquenais. Pechou a inauguración o presidente da Deputación de Ourense. Estamos falando sempre de que a lousa se exporta. Hombre, pois estaría moi ben que a lousa se consumira cada vez máis no propio terreno e cada vez máis no noso propio país. Por eso creo e considero que é moi oportuna estas xornadas, porque estamos falando directamente eso entre os que elaboran, entre os que saben cales son as características do produto, o que pode dar ese produto e aqueles que poden tomar decisións á hora de empregala nas construccións nas súas diferentes variantes. Houbo tres ponencias e unha mesa redonda para falar de novas construcións, arquitectura negra ou estratexias de implementación para o uso dos materiais e sistemas constructivos con pizarra en BIM. O Espazo Máis 60 Fundación e o Hospital Universitario de Ourense conmemoran o Día Internacional do Neno Hospitalizado cunha acción solidaria. Esta mañá o Hospital Universitario de Ourense e o Espazo Máis 60 Fundación de Ourense realizaron un acto conmemorativo do Día do Neno Hospitalizado cunha acción solidaria. Voluntarias deste Espazo Máis 60 entregaron manguitos acolchados elaborados artesanalmente aos nenos e nenas hospitalizados. Están deseñados para que os pequenos pacientes non dobren o brazo por onde teñen colocada a vía intravenosa. Pues hoy elaboraron estos manguitos para niños y niñas hospitalizadas para que puedan ponerlo en el brazo y que facilitar la estancia para que no le haga daño la vía cuando la tienen puesta. Pues como estamos en contacto con Belén y ya hacemos bueno, otras colaboraciones aquí con el hospital, surgió esta idea por su parte y yo se la planteé a ellas y, como ya dije que siempre muestra muchísima disposición y las caracteriza mucho su afán por colaborar, pues por supuesto dijeron que sí, sin dudarlo, y allí se pusieron manos a la obra y todas aportaron su granito de arena para sacar esto adelante. Y entonces lleva una capa por dentro, dos mejor, de guata para que apoye. Los cosimos todos alrededor, pusimos el forro, dejámosle el hueco para lo que hizo Carmen y le pusimos y no tiene mayor, lo rematamos y ahí va, con dos capas de guata para que no lastime. Estes manguitos pódense empregar tanto na articulación do cóbado como na da man. Son moi útiles porque se se dobra o brazo non pasa o líquido do gotero. Alfonso Rueda destacou na Xunta Directiva Provincial do Partido Popular os beneficios das novas axudas para rehabilitar vivendas baleiras do Goberno galego. O presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda, apunta a provincia de Ourense como unha das grandes beneficiadas das novas axudas para rehabilitar vivendas baleiras que anunciaba no recente debate sobre o estado da autonomía e que o goberno galego porá en marcha nos próximos meses. Tal e como subliñou na Xunta Directiva Provincial do Partido Popular de Ourense, esta nova liña de axudas é un exemplo de aposta clave do Executivo Autonómico para revitalizar o rural, fixar poboación e recuperar patrimonio abandonado. Acompañado polo presidente do partido na provincia, Luis Menor, e pola secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, o líder dos populares galegos destacou que esta proposta, nacida das demandas que os representantes do partido trasladan de forma continua desde o territorio, terá un impacto directo e transformador, o igual que terán outras das medidas anunciadas no debate sobre o estado da autonomía, como a execución do maior plan de residencias públicas da historia de Galicia. Un plan pensado para concellos pequenos e medianos e de especial relevancia en Ourense, onde o envellecemento demográfico é un reto central. Luis Menor lembrou pola súa banda o compromiso que adquiriu para facer un partido regrado cunha estrutura renovada, cos seus lexítimos representantes por toda a provincia e os seus correspondentes órganos de goberno e decisión. Neste sentido, subliñou que o PP de Ourense está nese camiño, afrontando en 2025 unha fase intensa de consolidación das agrupacións locais na provincia e tamén na capital. Regresa Raigame como a gran festa etnográfica e cultural das letras galegas, cunha edición de homenaxe ás cantareiras. Este sábado 17 de maio, Vilanova dos Infantes convertirase unha vez máis no epicentro da tradición coa celebración da Romaría Etnográfica Raigame. Declarada a Festa de Interese Turístico de Galicia, a Romaría propón unha viaxe ao pasado que transforma por completo as rúas do casco histórico nun auténtico museo vivo de Galicia de principios do século XX. Desde as 11 da mañá e ata ben entrada a tarde, os visitantes poderán recorrer máis de 120 postos dedicados aos oficios tradicionais, a artesanía e a gastronomía. O son das gaitas, as pandeiretas e os cantos populares será constante grazas á participación de máis de 20 agrupacións de música e baile tradicional. O teatro e a animación de rúa correrán a cargo de 23 colectivos chegados de toda Galicia e tamén do norte de Portugal. Parece ser que vamos a ter climatolóxicamente un bo día, coincide en fin de semana e, por lo tanto, presumimos que vamos a ter unha grandísima afluencia de xente a esta romería etnográfica que eu presumo, xunto coa Diputación de Ourense, xunto co Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, de que é a romería etnográfica galega por excelencia. Como todos os anos, lóxicamente, vamos a ter, pois, grupos de folclore, de baile popular, pandereteiras, cantos de cego, bandas de gaitas, nomeadamente a banda de música de Vilanova dos Infantes e os danzantes de Vilanova. Como novedade, este ano porase énfasis na artesanía e en distintos espazos organizaránse obradoiros e talleres participativos tanto para nenos como para adultos. Como dicía, unha das voltiñas que lle estamos dando á romería é a participación dos artesáns e pedimos a colaboración para a organización de diferentes obradoiros. Cada un deles, ademais do seu traballo, as súas exhibicións, vai a facer en determinados momentos do día, da xornada, tal como está programado na documentación que temos por acá, diferentes obradoiros orientados a que o público participe dun xeito máis activo nos labores que eles fan. Teñan a ben, pois, falar, aprender, meter as maus, facer eles mesmos. Eu creo que é interesante que a xente nova, ademais de ver, pois sexa quen de saber o esforzo que antes se tiña na elaboración de todos estes traballos. Este venres, no Teatro Principal, poderemos ver Manuela Rey is in the House. O Teatro Principal de Ourense acollerá este venres 16 de maio ás 8 da tarde a representación da obra Manuela Rey is in the House, de Teatro Noroeste e Centro Dramático Galego. Este proxecto recupera a historia desta muller, que foi actriz, escritora nacida en Mondoñedo e que pasou parte da súa vida en Portugal. Manuela Rey era unha actriz galego-portuguesa que nace en Mondoñedo, nunha aldea en San Vicente de Trigás. Con 6 anos, non se sabe como, leva con eles unha trupe itinerante das da época, circula por Palencia, León, Ponferrada, Verín posiblemente, cruza a fronteira, Chaves, Valença, chegan a Porto, desfais a compañía, queda ela sendo adolescente, tirada realmente, vai para Lisboa a probar sorte, entra no Teatro Nacional Dona María II, que acababa de crearse, polo tanto unha das primeiras actrices do primeiro elenco estable do Teatro Nacional Dona María II en Lisboa, convírtese nunha estrela no país, facendo máis de 50 espectáculos co Teatro Nacional, e morre con 23 anos. E entre medias, deixou uns diarios escritos moi potentes, deixou dúas obras de teatro escritas que non conseguimos localizar, pero polas referencias de xornais, etc., unha delas podría ser histórica, porque fala dun texto para catro actrices, e no século XIX iso é unha rareza das que podemos contar dous, tres, catro en toda Europa. Importante destacar que esta obra está adaptada con lingua de signos, subtítulos e audiodescripción. As entradas xa están á venda na web do teatro e na taquilla e poderán adquirirse dende 2 horas antes no teatro principal. Investigadores da Universidade de Vigo e da Universidade de Santiago desenvolven un modelo matemático e un software que predín a expansión da vespa velutina. As ferramentas propostas permiten analizar distintas estrategias de control desta especie invasora. Un equipo de investigadores das universidades de Vigo e de Santiago de Compostela veñen de desenvolver un modelo matemático e un software que predín a expansión da vespa velutina e que permiten analizar diferentes estrategias de control desta especie invasora. Os resultados do seu traballo acaban de ser publicados nunha prestixiosa revista internacional. Empregando ferramentas matemáticas de recente desenvolvemento teórico, os investigadores empregan datos sobre a localización de niños para predicir a localización de outros futuros niños, comparando o modelo matemático con datos reais. Deste xeito é posible analizar distintas estrategias de control que poidan permitir frear a expansión desta especie con grandes consecuencias tanto ecolóxicas como a nivel económico. Igualmente, a idea proposta neste traballo de combinar datos do mundo real cun modelo matemático en tempo real para crear un xemelgo digital xa foi aplicada previamente polos autores do traballo durante a pandemia da COVID-19, onde ademais de predicir a pandemia, tamén estimaban o número de camas de UCI necesarias. Propietarios de las parroquias de San Martiño de Lamas y Longos en San Cristóbal de Cea, junto con el Consello Regulador de Indicación Xeográfica Protexida Pan de Cea y el Concello, impulsan la creación de un polígono agrario con el objetivo principal de cultivar trigo para la elaboración de su producto artesanal. CEA proyecta cultivar trigo propio para su pan artesano. Los interesados en llevar a cabo el proyecto todavía están a la espera de una exposición por parte de los técnicos en relación con el polígono agrario y a las condiciones establecidas para unir las tierras, teniendo en cuenta que algunos vecinos se muestran reacios por temor a perder sus propiedades. Así, con el fin de agilizar el proceso, en estos momentos están recogiendo firmas entre los vecinos que trasladarán al Concello para que las presente a Medio Rural, solicitando la presencia de los expertos. De llevarse a cabo, podría plantearse la posibilidad de que el pan de Cea pasase a contar con denominación de origen, aunque el presidente del Consejo Regulador, Carlos Rodríguez, lo considera complicado. Los propietarios disponen de un estudio que señala una producción de 1.300 kilos de trigo por hectárea y que entre las dos parroquias están disponibles 550 hectáreas. Los 13 hornos que funcionan emplean al año 115.000 kilos, por lo que con 90 hectáreas concluye que son suficiente para suministrar ese 75% que necesitan. En cuanto a la variedad de trigo, el estudio del ingeniero agrónomo recomienda el tremesino marzal, ya que, pese a que la producción es menor, es más resistente. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche y recuerden que hoy, a partir de las 10:45, estaremos en directo, como todos los años, con la procesión de Fátima. Además de en Telemiño, lo pueden seguir también a través de la página web La Región. Adiós, nos vemos mañana.